Os populares noieses compareceron esta mañá para facer un balance da situación municipal 7 meses despois da moción de censura. O voceiro do PP, Santiago Freire, incide na incapacidade do actual executivo para xestionar novos proxectos, apropiándose das actuacións herdadas do anterior goberno, cifradas en máis de 6,5 millóns de euros. Que prácticamente a totalidade do que levan feito ata o de agora son proxectos que viñan de xestións conqueridas por o anterior goberno. Estamos a falar de investimentos por valor de máis de 6,5 millóns de euros. Entre os proxectos xa executados destacan numerosas obras de pavimentación e saneamento, a reparación integral do Coliseo Noela, o ascensor da Casa da Cultura ou as obras da Factoría da Mocidade, entre outras. As obras da Factoría da Mocidade, obras que, por certo, están paradas, obras que nós deixamos conqueridas, licitadas e axudicadas. Estamos a falar de un investimento de 500.000 euros que deixamos axudicado, que iniciaron eses traballos, pero neste momento os teñen suspendidos ou parados porque entendemos que se pon unha dificultade ao proxecto que nós tiñamos xestionado para a construción do centro de día nese mesmo núcleo. Santiago Freire reivindicou tamén os importantes investimentos conseguidos baixo o seu mandato para a mellora da estación de tratamento de auga potable e a reparación da depuradora de Barro. As obras de mellora da depuradora de Abruñeiras en Barro, unhas obras que supoñen un investimento de 3 millóns de euros que foron xestionadas baixo os gobernos do Partido Popular, encabezados por quen lle fala. Neste momento leváronse a cabo tamén unha serie de actuacións de mellora na estación de tratamento de auga potable que supuxeron un investimento entre a obra asumida por parte da Xunta de Galicia e os investimentos que fixo o propio Concello de Noia, pois supuxo un investimento de 1,5 millón de euros que estaban rematadas cando nos deixamos o goberno. Os populares aluden tamén a outros proxectos que se executarán nos próximos meses por valor de 230.000 euros, como as beirarrúas diante do casino, a pavimentación dos accesos ao Colexio da Barquiña ou a humanización de varias rúas.